bueno, nesta terceira división... Este resultado sorprendente máis que nada pola contundencia, non? Sí, 4-1, e iso que se adiantou o Compostela cun penalti, aí López, non sei se pecou un pouco de inxenuo, meteu esa man, o árbitro viu no claro, e marcou Primo o 0-1. O Compostela que levaba 3 partidos e 3 vitorias, e o Racing Vilalbés que aínda non gañara ningún partido, pero o Racing Vilalbés é un equipo que ten, bueno, con Rubén Gómez, con Villares, con Sergio Arias, cos irmáns Varela, a verdade é que ten un gran equipo. O ano pasado, de feito, pelexou ata o final por entrar entre os 4 primeiros. Este de Sergio Arias non estivo mal. Despois pasa Rubén Gómez e remata Sergio Arias. Como ves esta terceira, perdona, Mosqui, David, como ves a terceira? Moi igualada, moi igualada. Non che sabería dicir que equipo vai quedar campeón. Eu creo que vai ser unha temporada de alternancia, Bergantiños, eu creo que o Boiro a final vai estar aí, Compostela... Mosqui, perdona que te cortaba. A experiencia de Pablo Vivero, 22 anos que leva aí, que creo que son dos xogadores que xa non se ven agora tantos anos nun club, e que tamén é destacado. Tocouche adestralo? Sí. Xa fai anos que estivo... Sí.